hai unhos ocos. En 1967, unha voladura descubriu un dos tesouros da provincia, a espada de Mouroás. E fai, en 1967 foron a facer a carretera que une Mouroás con San Xoán de Río e necesitaban pedra. E non se lles ocurriu mellor cousa que vir a un castro, que entonces non se sabía que era castro, evidentemente, e dinamitaron a Penela das Pastoras e a espada saliu por os aires. Nese momento viron todos a espada, pero a espada marchou con ela ao capataz, todos foron comentando o pobo, apareceu unha espada, todos pensaban que era a época dos mouros, Mouroás, mouros, nadie pensou que fora tan antiga, pero a persoa que ahora vivía, ademais ten a casa aquí na Moura, que está a Penela da Moura, puxo un anuncio na región, no periódico da región, para ver se devolvían a espada. Despois de medrar escoitando esa historia, a directora e actriz ourensa Lucía Álvarez decidiu levala á gran pantalla e hoxe o documental sobre a Excalibur galega viaxa por diferentes festivais de cine despois de terse estreado no UF. Eu teño coñecemento da espada dende que teño uso de razón. O que pasa que eu, por lo menos, ou a xente da miña idade, non tiñamos a consciencia da importancia desa espada. Sabíamos que existira, sabíamos que era de facía moitos anos, un pouco a historia xeneralizada, pero tamén se xuntaba un pouco co conto, non? Xa era unha cousa como tan vida de atrás que non tiña tanta presencia, era algo normal. Ata que un día empezaron quixeron desbrozar todo o que é a Pena dos Castros, que levaba abandonada moitos anos, e entón empecé a falar con historiadores, con antropólogos, e dime conta da importancia que tiña, o sea, de repente vin que se isto pasara nun sitio que eu non coñecera de nada, iríame a estudiar esa historia, non? A estudar esa historia. E como tiña na casa, parecíame que todo era lóxico, hasta que empecé a escarbar e dime conta da importancia, da necesidade de contar isto desde o principio, non? Grazas aos veciños e a Ferro Couselo, hoxe a espada consérvase no Museo Arqueolóxico. Pola contra do que se poidera pensar, non se trata da espada dun guerreiro sen máis, senón de alguén poderoso, e fala tamén do intercambio cultural entre distintos povos de Europa. A peza estaba metida nunha fenda dunha rocha próxima ao río Navea. Iso nos fala de depósitos asociados ás deusas, asociadas ás augas, e seguramente era algo votivo, pode ser funerario ou simplemente de prestixio. É unha peza moi interesante, que denota un poder, entón iso marca un territorio, ao mesmo tempo significa unha delimitación territorial. Ten a parte cultural, votiva, e a parte tamén de prestixio, de recoñecemento social. É unha peza que se amortiza, quere dicir que se desbota, pero cun significado moi profundo e moi importante para eles. Cando depositan un ben tan importante, porque ten un rito moi marcado, moi significativo. O documental pretende ademais ser unha chamada de atención para as distintas administracións. Os historiadores si coinciden todos, entre eles non teñen relación, si coinciden todos na importancia de estudar esta zona e do importante que sería para toda a comunidade europea poder estudiar esta zona a fondo, non?